Ola boas, despois de máis dun mes en publicar novo contido, e pidovos perdón por isto, traio-vos hoxe un vídeo un pouco diferente, e que este vídeo vai ter como única finalidade explicar o futuro desta canle, o que vai pasar con esta canle agora que eu xa rematei a selectividade. Antes de nada, quero darvos as grazas porque día tras día estou recibindo moitísimo apoio e de feito xa somos 400 suscriptoras na canle, unha cousa que nunca pensei que podería chegar a pasar. O certo é que con todo este apoio e con todo o que me estades dicindo que vos está a servir a canle, isto non pode quedar aquí. Dito isto, tamén me quería desculpar porque estive un pouco ausente este último mes ou estes últimos 2 meses por todas as redes, non só por YouTube, pero é que houbo varias cousas que me fixeron non poder estar tan conectado, tan activo. Por unha banda estiven preparando a selectividade, despois estiven agardando as notas, reclamando algunha demasiado baixa, pedindo universidade, buscando piso, tamén tiven que descansar un pouco, que iso tamén é importante, pero non vos preocupedes porque aínda que eu xa teña rematado todo o que ten que ver coa Sabau, a canle vai continuar adiante para que as persoas que teñan que presentarse en segunda convocatoria, para persoas de próximos anos que tamén lle sexan de utilidade os meus vídeos, e tamén porque grazas a ela descubrín todo o universo youtubeiro en galego e descubrín que me gusta moitísimo facer vídeos falando do que me gusta, da literatura galega. Así que despois de todo isto que vos acabo de contar, vou centrarme un pouco máis en como vai avanzar esta canle. Teño varias ideas de vídeos e voulas comentar para que saibades o que vai vir e tamén para que me deades a vosa opinión, que sabedes que eu sempre a teño moito en conta. Por unha banda, dentro dos resumos dos 12 temas de literatura galega que entran na Sabau, non me deu tempo a facer o de teatro galego de finais do século XX e da actualidade. Entón iso vai ser o primeiro que faga, poñerme con ese vídeo para rematalo canto antes e xa ter o temario completo. Por outra banda, ao longo de todos estes vídeos de resumos, estiven dicindo que a teoría era moito máis doada de estudar e quedaba moito mellor nas nosas mentes se practicábamos e que ia facer vídeos para iso. Así que tamén vou facer os vídeos prácticos que prometín e que non me deu tempo a facer mentres preparábamos a Sabau deste ano. Vale, moitas de vos preguntástesme por redes en que ian consistir estes exercicios, como se ia facer, se ian seguir sendo en formato vídeo, entón vou aproveitar este vídeo para aclarárvolo. Basicamente, os exercicios prácticos sí que van ser en vídeos tamén e van consistir en que eu vou seleccionar unha serie de textos dun ou de varios períodos literarios, voulles quitar o nome do autor ou da autora para non darvos pistas e vou poñer un a un na pantalla. Vos poderedes pausar nese momento para facer o exercicio antes de que eu diga a resposta correcta e despois explicarei a que corrente pertence, a que autor, a que libro, un pouco do contexto histórico, pero sempre relacionado co poema. Por que podemos saber que ese poema é desa corrente e non doutra? Creo que vendo estes vídeos prácticos simplemente, pois igual non serven de moito, pero se vos esforzades e tomades un pouco a iniciativa de intentardes descubrir pola vosa conta a que etapa pertence, a que movimento, por qué, pode servirvos porque é un xeito moito máis interactivo, moito máis real de aprender que simplemente chapar unhas características, chapar unha listaxe de autores e obras. Ben, pois ademais do resumo que queda e os exercicios prácticos, tamén teño pensado facer outras cousas coa canle, porque esta canle non quero dedicala simplemente a preparar a Sabau, senón a falar de literatura galega ou en galego en xeral. Así que por outra banda teño pensado facer recomendacións de libros. Pero recomendacións de libros un pouco meu xeito, non como reseñas, porque penso que, aínda que as reseñas é un xénero que está ben, a min persoalmente non me gusta demasiado facelas polo risco que hai de dicir spoilers ou de que a opinión sexa demasiado subxectiva. Personalmente non creo que a miña opinión subxectiva sexa demasiado interesante, ademais pode cambiar e dame algo de vergoña dala. Creo que é moito máis interesante para min e para esta canle facer recomendacións de libros un pouco na liña da que xa fixen, que non sei se mirastes, a de Escorpio de Carballo Calero, non como unha listaxe de aspectos do libro que me gustaron e aspectos que non me gustaron, senón máis ben como un conxunto de razóns polas que alguén lle podería interesar achegarse a este libro, e así tamén vos animo a descubrir cousas e a ler cousas que doutro xeito non vos achegaríades a elas. Así que repito, estas recomendacións de libros que vou facer van ser sempre en positivo. Ben, pois creo que xa expliquei todo o que quería dicir, aínda que se vos tedes algunha suxestión, podedes me deixar aquí en comentarios, eu que sei, algunha crítica ao que vou facer, algunha proposta nova de vídeos, eu estou aberto a calquera cousa. E bueno, ata aquí chegaría o vídeo de hoxe, un pouco especial para orientar a miña canle cara a onde quero que vaya, e quero repetirvos como sempre que moitísimas grazas, non me cansarei de dicilo, que eu non pensaba que esta canle ia chegar a tanta xente, e que xa somos 400, así que 400 millóns de grazas, en serio.